Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Y vamos a seguir analizando la actualidad de la comarca de Ferrol, pero centrándonos en uno de sus municipios más importantes, en este caso el municipio de Narón. Vamos a hablar de varios asuntos, por ejemplo, uno que está pues más que de actualidad, el inicio del curso escolar, cómo ha sido en este municipio. También hablaremos de otros proyectos importantes para Narón que afectan pues directamente a los habitantes, ese centro de salud en el que el gobierno local pues está trabajando ya hace bastante tiempo con la Xunta de Galicia. Veremos en qué situación se encuentra ese proyecto y después proyectos y digamos necesidades conjuntas de Narón y el resto de la comarca, como es ese servicio de bomberos cuyo convenio entre Ferrol y Narón pues expira a principios del próximo año, pero desde Narón ya está habiendo movimientos para, digamos, entre comillas, cubrirse las espaldas. Y hablaremos también, aunque queda un poquito lejos, también de las elecciones municipales de 2015. Este es un pequeñito resumen, ahora profundizaremos más con ni más ni menos que el alcalde de Narón, José Manuel Blanco. Alcalde, buenas tardes. Hola, bienvenido. Buenas tardes. Bueno, hablaba yo de ese inicio del curso escolar en general en Narón, ¿cómo está siendo, no? Bueno, ao principio, cando foi a matriculación, parecía que iba a haber unha serie de problemas en centros como era o FEAL ou como era o propio centro de Oval. Resolvéronse, a matriculación, en Naganda tamén había un pequeno problema, resolvéronse, e, bueno, o inicio do curso foi de total normalidade, non houve ninguna incidencia, isto foi todo perfecto. Os centros dentro do que hai dentro das mesas están en condicións. O Concello durante este ano, no verano, invirteu 88.000 euros en melloras diferentes do centro. A Xunta, pola súa parte, no Ponte de Xuvia, fixo o que tiña comprometido, que era reconvertir a aula, o que era a casa dun maestre, nunhas aulas novas que facían falta e, bueno, aí estamos. A min o que máis me satisface é que se hayan ido resolvendo os problemas. Falta o patio, que agora xa hai un compromiso por parte da delegación de facelo o patio de Ponte de Xuvia, e eu non quero pasar este momento sin decir que ante todas esas críticas que hubo de que o alcalde se comprometera a facer o patio, etc., eu sigo mantendo que non foi verdad. O patio, o compromiso deste alcalde co que era o número 2 da Consellería, o secretario xeral, era facer un convenio donde eles invertiran unhas obras e o Concello en outras. Por parte da delegación se nos notificou de que eles non tiñan capacidade de firmar convenios, e o mesmo que lles pasaba a eles, que eles non tiñan capacidade de firmar convenios, o Concello non tiña posibilidade de invertir sin firmar un convenio. O entenderon, eles van a asumir esas obras, nosotros nos comprometimos que no ano que ven vai haber outra partida similar ao deste ano, 90.000 euros para seguir facendo obras de mellora nos colexios, e quedamos á espera, como sempre, de que se faga ese gran convenio entre Consellería, que haya unha programación a 4 anos, que o dixemos desde o principio. Xa sei que o delegado non pode, pero o conselleiro sí. Polo tanto, que se firme ese convenio a 4 anos, xa sei que todas as administracións non poden invertir o que quixeran. Bueno, pois facemos canto é necesidade de Narón, 1 millón de euros, pois o repartimos en 4 anualidades, repartimos o que lle corresponde a cada un, e Narón sempre foi pioneiro en facer obras que non lle correspondían, pero sempre a través legalmente de un convenio. O fixemos durante anos e queremos seguir facendo. Si eles por razóns xurídicas non poden a través da delegación, pois que se comprometa a Consellería e este alcalde, mentras este, sempre vai a favorecer a inversión nos centros públicos. Pues queda clara la postura del gobierno de Narón, alcalde. Siguiendo con ese inicio del curso escolar, en muchos ayuntamientos se ha acusado a la Xunta de Galicia de esa masificación que se daba en algunas aulas, ¿no? Ese ratio que no se cumplía. No sé si en Narón ha pasado algo similar. En algúns centros sí, o tema do FEAL hai un ratio bastante elevado, o sea, o que durante anos se estaba conseguindo de chegar a niveles de 20-25 alumnos por aula, pois se está volvendo, por desgracia, a chegar a entre 25 e 30, e en algún caso puntual incluso máis. É unha pena que non se invirta no que realmente necesitan os veciños, que é educación e sanidade, pero
eles dicen que as circunstancias non van para máis, o número de profesores cada vez merma máis, e así nos encontramos. O mesmo, causas como, por exemplo, os propios comedores escolares, que non hai maneira, no Colexio da Gándara temos un problema e non somos capaces de facerse entender a administración que é algo de conciliación fundamental para as familias, pois non hai maneira, eles insisten que teñen un número marcado e se hai máis que se busquen la vida, e iso en un tema tan importante como a educación non se debería xogar con eso. Bueno, pues seguimos hablando de asuntos que tienen que ver con Narón. Alcalde, dejamos ese inicio del curso escolar y hay otro proyecto que yo decía que lógicamente afecta directamente a los vecinos, como es ese centro de salud, ese nuevo centro de salud que se quiere construir. La última vez, si no recuerdo mal, estaba usted esperando una contestación de la Xunta de Galicia, no sé si hay alguna novedad, ¿no? Por desgracia, no. Nosotros está entregado os terreos desde fai un ano xa, o sea, ahora non tiñan excusa de que non tiñan os terreos, se nos mandou por parte da Consellería un protocolo de actuación que nos parece correcto, que lle demos o visto bon. A primeiros do mes de xuño eu lle enviei esa carta á Conselleira dicindo que estamos dispostos a firmalo tan pronto eles queiran. A primeiros de agosto a directora xeral do Sergas me indicou que por problemas da axenda pois que estaba buscando un acomodo. Ahora volverei neste mes, eu sei que agosto é inhábil para moitísimas cousas, neste mes volverei a insistir, porque a máis é que nos van a intentar meter en un compromiso, e é o seguinte, nosotros temos que invertir como mínimo a poñer 100.000 euros no ano 2015. Se non hai convenio, a intervención non me permite poñelos no presuposto. Se non firmamos e non está no presuposto, eu non podo cumplir as cláusulas. Eu non sei se, espero que non, que se intente poñernos contra as cordas, decir, firmamos en diciembre cando o presuposto xa este aprobado e non poidamos meter. Habría que esperar a unha habilitación. Narón quere cumplir, Narón inclusive podo decir que xa encargou o proxecto para tirar a casa que está, ainda que non afecta o edificio do centro de salud, a casa que está ao lado da estrada de Castela, está encargado o proxecto para nos presupostos do 2015 tirar con todo, deixar limpio, preparar todo para que a Xunta non teña ningún problema de actuación cando queiran empezar a executar obras, pero, a ver, eso hai que velo a través dese convenio. Entonces, espero que en este mes haya unha contestación, porque, xa digo, non quero pensar que se nos intente decir, bueno, vos vamos a esperar hasta a última hora para que teñades que decir que non podedes poñer cartos. Nosotros estamos dispostos, pero, lógicamente, se non hai ese protocolo ou ese convenio, a intervención municipal non permite meter unha cantidad no presuposto que é decir, por si hai algo, non. Hai que aparecer, hai que firmar un convenio e, a partir de eso, Narón está disposto a firmalo desde xunio, cando queiran. Hai que esperar, por tanto, alcalde, os próximos meses, ¿no?, para alguna novedad. Non queda máis remedio. Eu espero a ver se en este mes se toma unha decisión, porque eles es vai a pasar exactamente igual. Eles teñen a obrigación neste protocolo de facer o proxecto constructivo no 2015. Se non meten cartos para encargar o proxecto, pois tampouco poden encargar. Entonces, estamos os dous preparados para que no 2015 se poida ejecutar. Pero para poder executar eso, hai que introducir os cartos nos referentes presupostos do Concello e da Xunta. Bueno, pues queda claro, esperaremos a ver cómo avanza ese nuevo proyecto. Alcalde, hablaba antes de convenios, le voy a preguntar ahora por un convenio, en este caso con el Concello de Ferrol, por ese servicio de bomberos. El otro día usted recordaba que en torno al mes de febrero termina ese acuerdo, ¿no?, en principio. Bueno, pero ustedes ya se han, digamos, un poco cubierto las espaldas de alguna forma, ¿no? Bueno, por desgracia, porque eu xa parto da idea que, por desgracia, cada vez é máis difícil chegar a acordos con Ferrol en certos temas. E un é os bombeiros. Nosoutros, cando no ano 2012 xa tiñamos feito o reglamento de protección civil ou de emergencias, tiñamos pensado a contratación do personal, Ferrol me chamou para facer unha reunión intentando prorrogar o convenio xa existente de Vicente Irisarri. E dixen que as condicións eran as mismas, de que había que crear o Parque Comarcal de Bombeiros de Ferrolterra. Hubo 2 anos por diante para facelo, el se comprometeu que durante estes 2 anos se iba a estar en marcha ese parque, e ahora a finales de ano, bueno, finales do verano, sí, cando plantea, me dice que
Para el, o Parque Comarcal xa existe, porque como a Diputación lle firmou un convenio para darlle 220.000 euros para atender aos concellos que non teñen obrigación, menos de 20.000 habitantes, non teñen obrigación de ter parque, pois a Diputación firmou co Concello de Ferrol, firmou un convenio para que os atenderan a eles. E entón el dice, como xa atendo a Ferrol, a Narón e ao resto, pois é un parque comarcal. Non. O parque comarcal ten que ter entidade xurídica, ten que ter persoal, ten que ter todo o parafernalia que ten un parque. Eso é un parque comarcal. Non vale decir que o parque de Ferrol atende a... Eso é unha cousa, que é o que está sucedendo en estes momentos. E outra moi diferente é crear o parque comarcal, que é o que toda a comarca na mancomunidade habíamos acordado e aceptado, que tiñamos que facer eso. Sobre eso, non se deu ni un solo paso en 2 anos, nin un solo paso. Polo tanto, visto que non hubo ningunha actuación, nós o que vamos a facer é o que tiñamos pensado no ano 2012, crear noso equipo de emerxencias, se van a facer 15 postos de traballo temporal, porque eu sigo creendo no parque comarcal, entón ten que ser temporal, porque senón estábamos no problema que se facía no personal si se creaba o parque comarcal. E, creendo en eso, seguimos esperando que se tomen esas medidas. Xa digo, eu, por desgracia, todos estes sucesos que me están levando con Ferrol me están demostrando que non hai ningunha voluntad política de resolver os temas grandes que teñen a comarca. Ningunha, porque se houbera voluntad, pois habría reunións, habría algo, pero o único que se fixo en 2 anos con o tema do parque foi exclusivamente firmar un convenio para que Ferrol cobrara 220.000 euros da Diputación, exclusivamente. E aparte, cando se nos dice que vamos a ter peor servicio, eu lle digo o que xa lle comentei ao alcalde, se comentou na comisión de seguimento, peor é imposible. O convenio dice que tiña que haber 9 persoas en cada turno atendendo o servicio. Na maioría dos casos había 4 e 5 persoas, o sea, xa non cumplían. Segundo, a escaleira, que é unha parte fundamental, estuvo ano e medio averiada. O sea, que mellora de servicio nos ofrece Ferrol, se non había ese material necesario. Pero, bueno, eso xa é un asunto menor. O que sí era o compromiso é crear o parque comarcal. Eu estou pola labor, pero se non hai voluntad política, Narón vai a resolver seus problemas el solo. E ese parque de emergencias, alcalde, entraría en funcionamento a principios de año, non? Claro, o sea, estas cantidades están previstas para incorporar no presuposto de 2015, sería sacar a plantilla, ampliálos coas 5 persoas que xa están traballando en emergencias, formarían un equipo de 20, e co material que temos, os 2 camións, bueno, o material que temos. Como en calquera emergencia, se Narón seus servicios non chegara, pois como pasa en calquera outra emergencia, tanto os bombeiros de Ferrol como de Navantia, como de Marina ou quen sea, pois teñen que participar tamén na extinción. Eso é xa unha obrigación, non é un querer ou non querer. E contempla a renovación dese convenio que termina en febreiro? Ou cree que se non hai, antes de febreiro, pasos dados para a creación do parque comarcal, Narón non o engañan máis. Pues queda clarísima la postura del Concello de Narón. Alcalde, seguimos hablando de ambos concellos, del Concello de Narón y del Concello de Ferrol, porque hay que hablar, lógicamente, de ese saneamiento de la ría y de esa reunión que se está hablando muchas veces que se podría dar. No sé si lo ve factible próximamente entre usted y el alcalde de Ferrol, José Manuel Rey, para aclarar ese asunto del saneamiento, ¿no? Porque por una parte está esa concesión a Emafesa que desde Narón no se considera legal ni correcta, y por otra parte está la tasa, ¿no? La tasa de saneamiento. Bueno, hai tres asuntos. Sí. A concesión de material que lle fan de a Xunta a Ferrol, a que fai Ferrol a Emafesa, e despois o asunto da tasa. Nosotros falamos, eu chamei por teléfono cando se iniciou isto no mes de marzo, e dixen que había que solucionar isto, que non podían actuar así a espaldas, porque tan a espaldas é que o informe que ten de concesión da Xunta a Ferrol, o informe xurídico da Xunta é de decembro do 2013, o sea, imagínate que xa en decembro eles sabían o que iban a facer e non comentaron ni unha sola palabra, nin por cortesía, porque podían decir, estamos traballando, como eso non vos vai afectar, entonces estamos traballando, pero nin eso, nos enteramos pola prensa, sale pola prensa que a Xunta lle vai a entregar a depuradora a Evar e a Evar a Ferrol. Nosa sorpresa, chamamos á Xunta e dice, pero a depuradora é súa. De quen é a depuradora?
E como lle pode conceder algo que nós creemos que non é súa? O director de Augas non contesta, pero sí o conselleiro. E o conselleiro contesta que sí, que non é, pero que hai unha concesión do Estado á Xunta e que, bueno, por un convenio de 2005, pero que lle pasado e que el o pode facer a Ferrol. Pero que, alcalde, tranquilo, e son palabras textuales, que isto é exclusivamente hasta que se incorpore Narón. E eu me quedo totalmente tranquilo, lle digo a José Manuel, si poñedes esa frase, ningún problema, ningún problema. Cando miña sorpresa é que no mes de maio aparece no boletín oficial do Estado a concesión do Estado á Xunta. O sea, habían firmado xa un convenio sin ter a posesión a Xunta desa instalación. Pero bueno, son asuntos que se lles pasou. E vexo o convenio que fai a Xunta con Ferrol e pon que é prorrogable polas dúas partes os anos que eles queiran. Entón digo, oye, iso non é o que quedamos. E aí empeza a loita, non fan caso, levan ao pleno esa condición, eso obliga a Narón a decir que non estamos de acordo. Paralelamente está en ese mismo pleno, yo conceden a Emafesa. Isto xa é ilegal ao 100%. A outra pode haber dudas entre a Xunta e Ferrol por dúas administracións públicas, pero entregarse unha empresa mixta ou unha empresa privada é ilegal 100%. E por aí sí que non vamos a pasar. Por qué? Porque é unha concesión a 20 anos máis, primeiro, segundo, é sin concurso. O sea, entregar algo que vai a costar sobre casi 3 millóns, 2 millóns e moito ao ano aos veciños a dedo. Iso é ilegal 100%. Por lo tanto, dixemos que íbamos a recurrir. E o das tasas, eu dixen tamén naquel momento, tedes un error de copia e pega. Puxeron outros concellos dentro da tasa. Pois por non reconocer ese corta e pega, dixeron que non, que estaba ben. Nos fixeron ter que recurrir. Nos dicen que non temos dereito a recurrir. Nos rechazan a alegación, pero que causalidade quitan a palabra concellos da tasa. Entón, o da tasa para nós está resolto. Se os veciños de Ferrol están contentos co que van a pagar, a nosotros dá exactamente igual. Nosotros, o que sempre estamos esperando, e que non mezclen que Narón non ten prisa porque se vai incorporar no ano 16. Narón o que quixera que en estes momentos xa estuvera claro o que van a pagar os veciños de Ferrol e Narón no 2016. Nos encantaría ter o ente que gestione eso. O que non vamos a permitir é o de Mafesa. Por lo tanto, cando vai poñer Narón as tasas? Cando esas instalacións salgan a concurso, os gane unha empresa por un precio e sobre ese precio os veciños teñen que pagar. Pero sin incluir nin inversións no saneamento rural de Ferrol, nin outras cousas, nin beneficios industriales, etcétera, maiores que veñen nese convenio. Por lo tanto, Narón a tope coa depuración da ría, a tope, pero, ojo, legalmente. O que non vamos a permitir é, primeiro, nin pagar un duro de máis do que nos corresponda. E segundo, non nos fiamos en absoluto todas as cantidades que se aprobaron, dado que están feitas pola mesma empresa. O estudio económico está feito pola mesma empresa que se fai cargo de un mantenimiento, o sea, Emafesa. Eso é descarado e non o vamos a permitir. Por lo tanto, alcalde, continuarán su camino judicial en cuanto a Emafesa, sí, de Emafesa. Emafesa e a Xunta. A ver, eu na última contacto que tuve coa Xunta se me dixo que se vai empezar a traballar técnica e xurídicamente para crear ese ente que vai a ter que levar a depuradora e llevar. Entonces, ben, a mí si se pon en marcha ningún problema. Non vamos a decir nada sobre o asunto e que se nos garantice que é hasta que entre Narón. E sobre ese asunto non vamos a facer máis ferro. As tasas para nós están resoltas e o que vamos a seguir loitando é con tema de Mafesa. O plazo que teñen aínda remata por plazos xurídicos, remata o 15 de outubro, nosotros vamos a esperar a ver que dicen hasta o 15 de outubro e desgraciadamente, se o 15 de outubro non hai contestación ou non hai acordo, pois iremos ao contencioso. E podría haber reunión entre alcaldes antes desa fecha? Pero si, eu neste ano debinlle enviar 5 cartas. A única que me contestou foi para decirme, aí tiene usted los acuerdos plenarios. Foi o único. Eu contesteille outra vez, que se estaban metendo nun rollo, e lle volvín a repetir que estoy a tu disposición donde quieras, a la hora que quieras e cuando quieras. E, por desgracia, a súa frase sempre é a mesma, ya te llamaré. Entonces é moi difícil reunirse con alguén cando unha das partes non quere.
Bueno, pues veremos, alcalde, entonces qué sucede. Cambiamos de asunto y hablamos ya, aunque yo decía al principio que las elecciones están, bueno, cerca o lejos, relativamente, según se mire, hay que hablar de esos preparativos de Terra Galega, alcalde, para las elecciones municipales. Antes del verano, pues hablábamos de esas reuniones, ¿no?, que se está teniendo por las parroquias. Me imagino que continúa esa programación. Sí, pero nosotros, cando ahora se dice que hai que ser participativos e que os veciños teñen que participar na elección das listas, nosotros Terra Galega levamos moitos anos facendo exactamente ese traballo. Cara ao ano 2015 rematamos fai unha semana o recorrido por todas as parroquias, houve asambleas en todas as parroquias onde os veciños expresaron os seus sentimentos, falaron de quen podería incorporarse ás listas e o próximo domingo, vamos a facer a comida do río, donde esa comida se van a presentar xa as 23, 24 persoas que van a conformar a lista de Terra Galega. O sea, estamos xa moi avanzados, o que queremos é que xa a xente se incorpore a traballar nas súas parroquias, non só no que estaban facendo, sino tamén como partícipes da lista de Terra Galega do 2015. E, bueno, seguimos en ese o noso traballo, seguir unidos nas parroquias, expresar, escoitar aos veciños e traballar polo futuro de Narón. Eu sempre estou dicindo que a legislatura do 2015-19 vai ser a legislatura do cambio no sentido de rexuvenecer, hai que incorporar moita xente que van a ser o futuro de Narón. Eu moi pronto, creo que na semana que ven estamos xustiños co tema dos 40.000 habitantes, vamos a celebrar xa os 40.000 habitantes e espero que esa lista que salga no 2015-2019 formada por xente moi xoven, de todos os ámbitos culturales, deportivos, asociacionismo, de todos os ámbitos traballaron esta xuventud, vai a ser o futuro do goberno de Narón. Eu espero que así sea e os veciños, cando conozcan as persoas que van a ir, van a ver que hai esa voluntad. Non de cambio de programa, ni moito menos. Nosotros temos moi claro hacia onde queremos que vaya Narón e que é o que hai que facer para que Narón progrese. Pero sí é necesario cambiar as caras, introducir xente xoven e que sean eles os responsables do futuro de Narón. Bueno, alcalde, y pensando en esa fecha del mes de mayo, ¿en qué cree que quedará esa reforma que el Partido Popular quiere llevar a cabo, que con el 40% pues podría ser suficiente para ser alcalde, ¿no? Bueno, a ver, aínda que é un sentimento de todos os partidos que os grupos mayoritarios gobernen, o que pasa que eso significa un estudio moi profundo. Non pode ser alegremente de pronto que se haya levantado un político e diga, bueno, pois lo vamos a instalar, e menos a 7 meses das eleccións, eso e ainda encima sin ninguna clase de consenso. Non creo que o vayan a facer, non creo, eu estou convencido que van a estudiálo, porque a máis hai que estudiálo, non é un tema que se pode instalar así. Eu decía así en petit comité, dicindo, hombre, o 40%, a maioría absoluta é o 51%. Non hai volta, non se pode inventar maiorías cando non son maiorías. Maioría absoluta se se quere por maioría absoluta. Porque se é por maioría, por que non o 45 ou por que non o 32? E aparte, outra parte moi importante, que é a participación. Habrá que ter unha garantía de participación. Imaginemos que participa o 32% do censo e encima poñemos o cupo no 35%. A representatividade que vai ter ese alcalde é moi xusta. Polo tanto, e aparte hai outro tema moi importante. Eso que significa? Que vamos a ir contra as leyes e contra a Constitución, non vai a poder haber mocións de censura. Se alguén o fai mal, por 4 anos está blindado. O sea, estas cousas que son moi serias, hai que facelas paso a paso, cando non haya eleccións polo medio, con 4 anos por diante, que se poida decidir e facer as cousas ben. Aínda que eu, en principio, por lógica e por democracia, as maiorías son as que mandan. Bueno, pues queda clara esa postura. Lo cierto es que hay muchas variantes dentro de esta reforma, como estamos pudiendo comprobar. Bueno, alcalde de Narón, José Manuel Blanco, como siempre un placer haberle tenido aquí esta tarde. Gracias por haber venido. Muy bien, gracias. Y ustedes ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de YouTube. También nos pueden seguir a través del Facebook e incluso en directo en esa web en tvferrol.es. Buenas tardes y hasta luego.